Continuamos neste Vigo a debate falando sobre cambio climático. A verdade é que quedan moitas cousas por tocar e o tempo xa queda a metade, así que os vou pedir a todos un pouco máis de brevidade nas vosas exposicións, pero Sergio tiña a palabra que pedía antes da publicidade, así que adiante. Non, era para facer un apuntamento no tema dos gases que se emiten á atmósfera a nivel local, que é a nivel xeral, ao final é a nivel xeral. E, por exemplo, aquí en Vigo, no Porto de Vigo, estáse vendo que últimamente o transporte é casi todo por camión. É casi todo por camións. Hai un montón de camións transportando. E se olvidan, desde hai moitísimos anos, ou desde sempre, do transporte por ferrocarril, que nos vimos demandando desde hai moitísimos anos que o Porto de Vigo tiña que sacar as mercancías e traelas por tren fundamentalmente. E logo tamén hai outra, que comentábamos antes, a contaminación marítima dos barcos, tanto dos de diario como os de vacaciones en el mar, os transatlánticos, que, vamos, según datos que hai por aí, son uns dos máis contaminantes, porque botan a río, que non é unha cidade flotante, que está permanentemente botando. Entonces, esas cousas, as propias administracións, a parte de tomar os acordos, a parte de aprobar leyes, que deberían de leválas a cabo, ser máis... Eu non quero dicir que uns sean igual que os outros, non. Hai notas e cambios, pero o que notamos é que non se poñen en práctica, incluso, aquelas leis ou decretos que aproban. E que ese é o gran problema. Quedan declaracións ao aire, non? Exactamente, exactamente. Para continuar avanzando, falamos antes fora de micrófono aquí durante a publicidade, comentábamos Manuel que o principal problema son as emisións de transporte por carretera. Xa que comenta iso, quero preguntar se estas iniciativas que están tomando, por exemplo, a nivel local, reduccións do Plan Ágora que aumenta a Deputación a 30 nos cascos urbanos da cidade, a peatonalización dos cascos históricos, a que xa non se poda ni sequera pasar polo coche. Non sei se o dos vehículos eléctricos terá algo que ver nun futuro nesta reducción de emisión, pero por onde poderíamos tirar, se ademais falábamos da cidade con máis coches por habitante, que medidas se poden tomar para cambiar isto? Tema de mobilidade urbana. Bueno, a mobilidade urbana é moi importante. Hoxe o transporte en Galicia creo que supón o 34% das nosas emisións. Xa xera moito máis do que xeraba, por exemplo, a produción de electricidade, porque tendemos sempre a falar só de produción de electricidade, e a electricidade eso supón un 25% da enerxía que consumimos. A meirande parte a consumimos en transporte, en quentar as nosas vivendas, en procesos industriais, en agricultura, gandería, etc. Por lo tanto, o transporte ten que ser un dos focos principais de reducción de emisións. Para iso que hai que facer? O primeiro, reducir. Hai que quitar coches da rúa. Non só electrificables. Non podemos cambiar coche por coche a un sistema eléctrico. É certo que a electrificación dos vehículos digamos que é o futuro, e está aí, produce bastantes emisións na súa fabricación, pero logo en todo o seu período de vida nos compensa, emitimos moito menos con eles, pero vai a ser imposible cambiar coche por coche. Necesitamos máis peonalizacións, que, por certo, en Vigo non se fan desde hai moitos anos, dende a Praza de Independencia ao Calvario. A Porta do Sol vai... A Porta do Sol non é peatonalización porque leva un túnel por baixo por onde pasan coches. Eso non é peonalizar, é que non se vexan os coches, eso é outra cousa. Pero non é unha peonalización, sino máis ben todo o contrario, é incrementar o tráfico no centro da cidade, porque hasta ahora poucos pasaban pola Porta do Sol. Vamos a ver agora co túnel, supoño que se incrementará. Pero non se fan peonalizacións integrais, quero decir. Si é certo que hai algunhas medidas interesantes, as humanizacións amplían beiras rúas, quitan algúns coches, quitan zonas de aparcamento, polo tanto, eso tamén beneficia. O carril bici, que non... Un só carril bici, necesitamos toda unha rede de carrils bici que sirvan para transportarse pola cidade, non só para atravesala dende a travesía de Vigo ata Colla, o sea, un plan director da bicicleta, pero necesitamos máis transporte non motorizado, peonalizacións e bicicleta, por exemplo. Necesitamos un transporte público millor e máis eficiente, tamén electrificalo, e que resolva unha eiva fundamental que hai en Vigo, que é a conexión coas parroquias. Temos un concello moi extenso, con moito rural, no que dar un servicio de transporte non é doado, e temos que buscar fórmulas de transporte compartido, etc. Pero, sobre todo, temos que quitar coches da rúa. Eso é fundamental. Xa dimos antes o dato. Temos a meirande número de coches por habitante da España peninsular, das cidades grandes de máis de 50.000 habitantes. Eso é
inasumible en termos de emisión. Eso é o primeiro que hai que facer. E logo hai moitas outras medidas que se poden facer en moitos outros sectores. O sector residencial, a eficiencia enerxética dos edificios. As cidades teñen unha enorme capacidade para producir enerxía tamén. Temos milleiros de tellados que podemos solarizar, empezando polos públicos, que non hai un solarizado, onde se pode producir moita enerxía ademais distribuída, que podan compartir entre veciños. É dicir, hai moitísimas outras formas, tamén no consumo, na alimentación. Sí, eso, é dicir, hai moitísimas cousas que se poden facer, pero a mobilidade é fundamental porque é nestes intres o que máis emisións está xerando. Antón, tema mobilidade, coincides con Manuel o camiño a seguir? Sí, absolutamente, que ademais, de feito, o diagnóstico e as prioridades estaban perfectamente establecidas. No caso concreto de Vigo, certamente se tomaron as medidas. O que pasa é que ao revés, quero dicir, un plan para darlle a maioría de idade á bicicleta, é dicir, a bicicleta considerada non como algo recreativo, senón como un medio de transporte para desplazarse pola cidade. Bueno, pois novamente a Oficina do Orador do Cidadán, no seu informe de oficio, establece, fai 14 anos, 4 alternativas posibles para, en 4 sistemas, convertir Vigo en unha cidade ciclable, que se poidera circular en bicicleta, con 4 alternativas. Ese informe, perfectamente documentado, métese nun caixón, dedicámonos a humanizar todas as rúas, moitas desas rúas por donde pasaban esas alternativas do carril bici, e 12 anos despois dixemos, vamos a poñer o carril bici. Vale, cando 12 anos de humanizacións de rúas non se tiveron en conta nin se planificaron. Entón agora hai que metelo con calzador por donde deixaron esas rúas xa humanizadas. E por último, a prioridade que peatonalizar. Bueno, pois no pleno do mes pasado, por fin se empeza a plantexar a posibilidade de estudiar zonas que poidan ser peatonalizadas, en principio os fins de semana, pero coa posibilidade de que algunhas destas peatonalizacións poidan chegar co tempo a ser permanentes. Bueno, é que perdimos 14 anos para ter carril bici na cidade. De feito, se anuncia como algo absolutamente espectacular, cando o certo é que somos a última gran cidade en incorporar un carril bici, o sea, pouco de que presumir. E a prioridade fundamental, peatonalizar, empeza a plantexarse agora. Cantos anos levamos perdendo? Bueno, polo menos agora empeza o bo camiño. Vale, entendemos que o que hai é que fomentar por orden de importancia o desplazamento a pé, o desplazamento en bicicleta, un transporte público eficiente. Perdimos tamén esta oportunidade porque se renovaba a concesión do transporte público na cidade, que foi prorrogada por 5 anos. Bueno, vamos a perder 5 anos para poder facer un transporte público que asuma a realidade das emisións. E que sempre a historia que imos perdendo. E ao final, sempre termina todo cargando a responsabilidade nos individuos, a responsabilidade individual. É dicir, nos estamos cargando o clima, nos estamos cargando os procesos ecolóxicos esenciais porque ti usas o coche, ti eres o responsable. Claro, os cambios individuais son imprescindibles, pero insuficientes. Imprescindibles, pero insuficientes. Eu podo sacar un coche das rúas de Vigo. Un coche, o meu, o podo sacar. Pero un alcalde pode sacar 100.000 coches da rúa. Non temos a mesma responsabilidade quen pode sacar un coche que quen pode sacar 100.000 coches con carril bici, peatonalización e un transporte público eficiente e con baixas emisións de carbono, incluso con emisións cero. Por lo tanto, ollo coa responsabilidade individual, que a responsabilidade individual é proporcional á capacidade que temos para solucionar un problema ou para agravar ese problema. Tema mobilidade, que tamén é algo que Juan Antonio nos pode aportar ao mellor un nivel máis xeral de Galicia, porque se facemos o transporte por carretera, por exemplo, o uso de camións, que creo que son os que máis contamina, que alternativas podería haber? Ou mellorar as vías do tren? Claro, me parece que eso se pensa no AVE. O ferrocarril está claro que é unha alternativa de mobilidade, sobre todo o transporte de mercadorías, moi viable, moi interesante. Estamos vendo como, por exemplo, en países como Estados Unidos xa levan tempo facendo transporte incluso con algún camión autónomo que non leva conductor. Ao fin e ao cabo, eso non pasa de ser un vagón de tren xo pose nunha vía, como quen di.
É un dos maiores campos onde, como decía, se pode recortar emisións. A nivel máis individual e local, despois, claro, tamén, como se comentaba, é dicir, o problema non está en coller un coche e cambiarlo por un coche eléctrico. Entre outras cousas porque a maior parte das emisións que realmente se producen cun coche son no momento da súa produción. A última vez que eu pasei polo meu concesionario, teño un coche tamén, dixeronme, vai sendo hora de cambiálo. E dixen, pois ides vos, porque a miña idea é, cando acabe con este, non comprar un novo, millor. Entón, claro, eu entendo que aquí é impopular decir eso, temos unha gran industria en Vigo na temática da automoción, pero é así. No transporte, sobre todo na carretera, sabemos que se leva moito por aí. Despois, tamén se comentaba, toda a estrategia da Unión Europea pasa moito por gañar eficiencia a nivel urbano noutras cousas, como as emisións dos edificios. É dicir, temos uns graves problemas de eficiencia enerxética nos edificios, están vellos, mal aillados, podese aforrar moitísimo en quecemento, etc. As cidades presentan grandes oportunidades, pero o asunto da mobilidade é complicado. É complicado porque, claro, despois tamén coa situación do carril bici, eu non teño unha opinión formada moi clara sobre isto, pero sí que viví nunha zona en Estados Unidos durante moito tempo onde o paradigma era un chisco distinto. Eu atopo moito mellor, é dicir, non é o mesmo ter un carril bici que ter un percorrido propio de bici. Nesta cidade, tiñamos, en Colorado, tiñamos unha estructura de bici completamente separada da estructura digamos, das carreteras polas que van os coches. Non estaba pegada, digamos. Exactamente, porque iso é algo que disuade moito a xente que utiliza a bici. Então, outro día, pois, alguén que non tiña sitio no carril bici, botóseme en riba do coche, xustamente. Entón, hai que traballar moito e facer un plantexamento, como se decía, a moi longo tempo. É dicir, non se pode primeiro facer a rúa e despois tentar meter a bici a maiores aí encima. E o tranvía, por certo, non esquezamos que durante moitos anos se estivo un destes proxectos que está en estudio permanentemente sobre a implantación do tranvía en Vigo. En realidade, a recuperación do tranvía en Vigo. O transporte probablemente colectivo máis eficiente interurbano, non? Dentro da propia cidade, que despois se terminou dicindo, a ver, que en Vigo o tranvía non funciona porque ten moitas costas. Centellas, que fai 50 anos tiñamos tranvía, un tranvía cunha tecnoloxía que era 50 anos máis atrasada, subía as costas da cidade. Non esquezamos ese proxecto do tranvía, porque, ollo, electrificar todo é imposible. Efectivamente, non podemos cambiar todos os coches de combustión de combustibles fósiles por coches eléctricos, entre outras cousas, porque os minerais estratégicos para facer ese cambio, e o cobre para os bobinados, o litio para as baterías, son recursos naturais non renovables. Simplemente, neste planeta non hai recursos suficientes para cambiar un por un os coches que temos por coches eléctricos. Probablemente chegarían escasamente para cambiar o parque móvil europeo, nada máis. Sí, sí. Sergio, veña, que lleva temos sin falar. A ver, é que o transporte colectivo, non só o das cidades, dentro das cidades, senón o interurbano, debería ser a través de trens de cercanía. Sí. É dicir, agora mesmo, por poner un exemplo, elimínanse unha boa parte da línea de ferrocarril en Galicia, polo menos na costa, desde Vigo hasta Santiago e a Coruña. E partes deses trazados se están cambiando de uso. Nos dicimos, vamos a ver, o tranvía que dicía Lois, o tranvía desde fai anos dicimos, é que había que recuperar, non había que habelo sacado, había que actualizalo, modernizalo e facelo sostible. Os trenes de cercanías evitarían o que moitos coches viñeran hacia Vigo. Nos pasáramos propostas ás distintas administracións para que, dentro dos estudios que estaban facendo da mobilidade, se tuvera en conta eso precisamente. En cada unha das zonas ou poboacións por onde pasara o tren de cercanías, que hubiera unha estación de crear
aparcamentos para os coches privados dos veciños que vivían pola zona, deixarle o seu coche, coller o tren de cercanías, virse hasta Vigo, ou hasta Coruña, ou hasta Santiago, ou que sea. É dicir, fomentar ese... O problema é que aquí se está fomentando o uso do coche, desde hai moitos anos. E a instauración de carriles bicis estáse facendo e inculcándolle ao ciudadano que son para pasear, simplemente. En vez de ir a pé, no, ir en bicicleta a pasear. Que hai moi boas vistas, ademais vendencho así, hai moi boas vistas para ir en bicicleta desde Vigo a Bayona. Non che dice, mira, coa bicicleta, vostede ten un carril bici que pode ir a traballar a tal sitio, de tal sitio, pode facilitar... Non. Están pensadas para que vayas a pasear, simplemente. Que é bom, pero non é o suficiente. É dicir, que podemos facer máis. O das rúas, exactamente. O problema é que aquí hubo durante toda a historia, hubo moito apego á propiedade privada e non me collas medio metro do terreno que quero ampliar a casa medio metro máis hacia o camiño, entonces non temos... E estes efectivamente son, ou poden ser medidas impopulares, pero hacia o cambio climático, para mellorar o cambio climático e evitar que siga progresando, é que non quedaría máis remedio que facer estas cousas. E se se hubiera feito desde hai 40 anos, a estas alturas seguramente estaríamos falando de outra maneira. Sí, pero agora xa non se pode voltar atrás no tempo. Por eso quero dicir, ainda estamos a tempo de mellorar algunhas cousas e recuperar algo. Pero hai que ser conscientes e hai que ser, non botar o que dicía Antón, botar a culpa ao ciudadano normal e corriente. Non, o ciudadano moitas veces vamos por onde nos van, con independencia que nós teñamos a nosa cabeciña para pensar, desde os distintos poderes económicos e políticos, hai que chamarlles así, nos van enfocando hacia unha forma de vivir que dea negocio para que os que teñan moito sigan facendo moito e que sigamos consumindo o máis que podamos. O que dicía un pouco Juan Antonio cando o do concesionario do coche, sobre todo unha cidade como Vigo, que ten unha industria automobilística tan importante, tantas familias, dille ti agora que non hai que renovar os coches. Claro, pero hai outras cuestiones, por exemplo, hai unha aberración que imos a ver dentro de un mes escaso, por exemplo, eu que son de Ourense. Dentro dun mes vas a tardar o mesmo en chegar en tren de Ourense a Madrid, case que de Ourense a Vigo. Verdade, sí. Isto é unha realidade. Hai poucas conexións, é dicir, hai unha conexión pola mañá de tren de Ourense a Vigo. Todo o que quere facer este camiño, Ourense-Vigo, Vigo-Ourense, ten que, basicamente, ir en coche, porque a diferencia é dunha hora e pico... E ir por Santiago, ademais. Ourense-Santiago... Vais por Santiago ou veñas en directo, dá exactamente o mesmo, as conexións siguen sendo poucas. Sí, tarda máis ou menos as 2 horas. E todas as estacións intermedias, estamos a falar, pois, de Rondela, Carballiño, etc., por medio, xa casi son inexistentes en moitas ocasións. Co cal é imposible ter unha mobilidade sostible cando xa tes simplemente a A52 totalmente colapsada de tráfico de das cidades que se podría facer punto a punto por tren. Respecto da bicicleta, hai outros detalles, ni siquiera estamos acostumbrados a elo. Para eso hai que poñer outras cosas, como, por exemplo, vamos así, duchas nos centros de traballo. Porque a xente, cando vai ao traballo en bicicleta, que isto é algo moi frecuente noutros países, ao chegar, cámbiase de roupa ali, moitas veces, porque pode chover, pode ter mal día, podes ter andado 20 kilómetros, entonces é tamén un cambio cultural que hai que asumir. É que é fundamental o cambio cultural. Ao final, o que estamos falando é, en termos de cidade, a loita contra o cambio climático que requeriría un redeseño absoluto das nosas cidades. As nosas cidades, hasta ahora, de media, o 80% do espacio público non construído dunha cidade dedícase ao coche. Eso é así, é un dato así. Fixóns en cidades para os coches en vez para as persoas, é unha evidencia. Necesitamos retirar eso e incrementar máis espacio público, etcétera, etcétera. Non
para a xente, que por certo en Vigo si hai un proxecto bastante bo, ademais, baixo o meu punto de vista, dunha rede ciclista, que é o que necesitaríamos para ver a bicicleta como un medio de transporte, non como un medio de ocio simplemente, dunha rede ciclista que fixo Alex Mouriño non hai moito tempo, que incluso está feita moi inteligentemente porque te permite desplazarte pola cidade sin ter pendientes de máis do 5%, aparte de que hoxe temos tecnoloxía con bicicletas eléctricas, etc. É dicir, pódese facer? Claro que se pode facer, o que pasa é que o que require tamén vontade política e bueno, ás veces pois é máis, será máis rendível políticamente meter moitas luces de Nadal ou altofalantes que preparar un redeseño da cidade para a cidade do futuro, non? O problema é que podes ter toda a razón, evidentemente, pero que hai moita xente que o das peatonalizacións lle doe no alma. O sea, recordo no Calvario, cando se quiso facer, a maioría estaba en contra, ahora están todos encantados. Dille agora que le levantas a... Lembro manifestacións, e hoxe, vamos, quítalle a ti agora. Claro, por pero eso é digo. algo recurrente en todas as peonalizacións nas cidades, sempre hai moita oposición, especialmente a veces por comerciantes, por tal, e logo eso se revirte totalmente cando ves a calidade de vida e a habitabilidade que adquires. Falas dunha peatonalización nun sitio, sempre será... Pero ti ahora mismo vai a Pontevedra, non só en Vigo, vai a Pontevedra e dille que volvan a cidade de Pontevedra, que volva ao sistema anterior ás peatonalizacións. Agora sí que sacan as escopetas. Daquela houve unha oposición tremenda. Non hubo máis por de casualidade. Pero agora, se lle volves atrás, falas cos comercios, dicenche, bueno, que nen se traiba. Entonces, eso é unha cuestión, o que dice antes, é cuestión de educación, é cuestión de cambio de mentalidade. Se a nosotros, os poderes políticos e económicos, en xeral, nos medios, porque o ciudadano, hai moitísimos ciudadanos, e con todo o dereito do mundo, cada un é libre de pensar, pero hai moitos ciudadanos que só escoita o que quere escoitar. Vale? Sí, eso é verdade. Entonces, Eso pasa cos medios de comunicación. non sería aceptable, nin sería razonable que, bueno, eu teño conocidos, que estábamos os dous mirando a televisión ou escoitando a radio, eu entendo dunha maneira, ele entendía de outra totalmente distinta, e dice, pero vamos a ver, se acaban de decir, no, dixo isto, dixo, macho, estás mal, ti non ois ben, entendes? É que esa é a realidade. Entonces, si nos educan para unha forma claro, non hai, se por un lado te dice, mira, temos que cambiar, o cambio climático temos que tal, a xente en general dice, mira, pero a mí non me pidas esforzos. Sí. Si desde as administracións deran exemplo, o que dicíamos antes, aí o alcalde pode mover 100 coches, ou 1000, un ciudadano pode mover un. Entonces, quen ten máis responsabilidade, quen dice o alcalde, dice o presidente da Diputación, ou dice o presidente do goberno, ou dice o concejal de turno de calquera ayuntamiento. Eso é así. Entonces, eses teñen máis responsabilidade co cidadano. E teñen que poñer os medios para que o cidadano se dé a conta de que hai que intentar cambiar. E que vamos a poder seguir vivindo. E que non vamos a perder outras cousas que estamos perdendo de calidade de vida. Vale? Que eso é... Imos gañar moitísimo. Sí, pero costa a veces cambiar o status quo actual por outro que non coñeces, non? Vale, pero o medo da xente, que tamén creceu agora, o mero cambio tamén. Está clarísimo, Quedanos 5 minutos. Pero é importantísima a exemplaridade, predicar co exemplo. É dicir, non podes dar unha rolda de prensa o luns anunciando que vas a tomar medidas pioneiras no mundo mundial para loitar contra o cambio climático e o martes dar unha rolda de prensa anunciando 11 millóns de luces LED. É dicir, que toda a parafernalia navideña tradúcese en 1000 toneladas de CO2. Esa exemplaridade é a que tamén se agradece por parte da cidadanía. Facer esa aposta, se como cidadáns podemos aforrar enerxía, se como cidadáns podemos reducir as nosas emisións de CO2, un concello pode, unha comunidade autónoma pode, un país inteiro pode facelo. Entón, a ver, se nos pide exemplaridade á cidadanía. Vale, a cidadanía exiximos responsabilidade e exemplaridade aos nosos responsables políticos tamén. Está clarísimo. Sí. Totalmente de acordo. Quédanos un minuto máis para cada un, para que me comentedes
Que podemos facer a nivel personal contra o cambio climático? Sei que non vai ser cousa nosa, pero, bueno, cada graniño pode aportar. Que poderíamos facer? Bueno, aparte das actitudes persoais, que, como ben decía Antón, non temos a mesma responsabilidade que quen pode tomar medidas drásticas que cambian todo, por decirlo de algún xeito de súpeto, si podemos mellorar moito as nosas actitudes, tanto nos nosos desplazamentos, utilizar menos o coche, podemos cambiar a alimentación, reducir o consumo de carne, que, por certo, a gandería industrial en Galicia creo que é a segunda que máis emite do Estado, que máis emisións de gases de efecto invernadoiro emite, aparte de provocar outras emisións indirectas como a deforestación de Amazonas, eso que é onde se cultiva a solla e demais. É dicir, podemos facer moitas cousas no noso consumo, reducir o noso consumo e cambiálo tamén, é dicir, máis reparación, máis intercambio, etc. Pero eu como ecoloxista diría, salide á rúa, unidevos aos movimentos climáticos, a todos eses xóvenes e mozos e mozas que están salindo de Fridays for Future, de Xuventude polo Clima, e presionemos a clase política para que os cambios se arraigasen, porque non temos moito tempo, os científicos nos din que temos 5 anos para evitar esa suba de 1,5 graus que pode cambialo todo e que pode provocar esos puntos de inflexión que cambien o sistema climático mundial. Eu diría, como conclusión, salida á rúa, é dicir, exixídelle a nosa clase política, aparte de actitudes persoais, moita máis ambición climática, que nos conten a verdade, pero que tamén fagan todas estas cousas que estivemos falando no noso debate, é dicir, a xente, acción tamén é importante. 30 segundos, Juan Antonio. Sí, a min gustame sempre remarcar unha cousa. O cambio climático é, ante todo, un problema que xera desigualdade. É un problema interxeracional. É dicir, non o facemos xa solo para nós, facémolo polo resto de cidadáns que veñen detrás, polos nosos fillos, para ter unha calidade de vida moito millor e que, ademais, o cambio climático temos que darnos conta que é un problema que xera maior cantidad de problemas a aqueles que menos puxeron para provocalo. É dicir, os países do terceiro mundo, as mulleres diante dos homes, sufren moitísimo máis o cambio climático que países desenvoltos que teñen capacidade para adaptarse, como o noso. Entón, hai unha cuestión que é de responsabilidade. É unha cuestión que é de responsabilidade, de non ser egoístas e pensar nos que veñen detrás no resto dos nosos concidadáns. 30 segundos, Sergio. Ben, vamos a ver, ademais do que eu estou totalmente de acordo, e últimamente, desde que apareceu as máscaras, desde a pandemia, temos unha responsabilidade moi grande cada un de nós neste aspecto, porque estáse mirando e hai na ría, e nas carreteras e nos rueiros, hai cantidades inmensas de mascarillas tiradas. Eso podémoslo facer nós, podemos evitalo nós. Non costa nada, cando está estropeada, metela no bolsillo, echar a casa, mandala onde hai que mandala. E logo, eu creo que quedan moitas cousas que afectan a... Sí, faltounos tempo. Vamos facer outro debate outro día. Eu alegraríame porque hai unha cuestión de que é o tema do consumo da agua en xeral, que tamén influye no cambio climático, desde o noso punto de vista. Consumimos demais? Sí, é mal. É mal tamén. Consumimos demais, é mal. Vale? A legislación establece que a agua debe quedar onde nace para que suministre a terra e os animales que viven nela, non só vivimos nós. Sin embargo, nós non, os ciudadanos consumimos demais porque nos meten aí, pero quen ten a responsabilidade de controlar eso, o que quere é traer toda a agua ás casas. E se pode marchar directa á ría tamén, pero que non pase polo do veciño, Claro. Que non pase polo do veciño. Collela ali, traela para cá e que non pase polo do veciño. Bueno, Antón, 30 segundos e despedimos. Conclusión final. Decrecer, reducir, se acabou el chollo, a enerxía fácil, limitada e demais con que vivemos, dilapidamos unha herdanza de millóns de anos en apenas un par de séculos. Non se pode crecer nun planeta limitado. Todo se sacrifica en función do crecemento, ese crecemento é biofísicamente imposible. Temos que botar o freno e dar marcha atrás. Un planeta con límites non permite un crecemento sostible. A sostibilidade do crecemento é un mito. E a nivel individual, reducir o consumo. Pensemos en aforrar todas as medidas que pensemos
para aforrar na nosa vida cotidiana, no noso fogar, van a ser beneficiosas para o medio ambiente, sempre. Pois con ese mensaxe nos despedimos. Antón, Sergio, Manuel e Juan Antonio, moitísimas grazas aos 4 por estar hoxe con nos. Quedounos moitas cosas no tintero, así que outro día podemos repetir este debate centrando xa noutros aspectos. Moitas grazas aos 4. Pois aquí o deixamos para a próxima semana, máis Vigo Debate. Un placer e ata a próxima. Grazas.